Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe correspóndeme por rigurosa orde de aparición no número 15 da nosa revista Nós, a xente do redor, a responsabilidade de poñer voz á palabra dun mestre da poesía e da literatura en xeral. E síntome como o mariñeiro que durante uns minutos ocupa o lugar do patrón do barco. Espero non naufragar mentres vos leo o poema do gran Avelino Jácome que leva por título A Caixiña. Escoito deitado no prado o falar duns picariños, oio soar nas súas bocas verbas doces e agarimos, que cara atrás me levan aos meus xogos de meniño. Volvo á eira de Mingote, ao hórreo dos Carraxiños, a correr como decote polas leiras e camiños, os indios e os vaqueiros, coas rapazas as casiñas. Que falares feiticeiros, lingua dos fermosos acentos, esa música máis encantada que canto celeste semella, ou dos vidos ou dos ventos, ou o zumbido da abella. Eu que deixo levar na lareira cociñar papas de centeo, pan de broa, cachucha de porco e fouciño. Estro a cova da figueira, bótolle o cuxo á marela, asexo a andoriña no niño e na de blanco a bubela. Para que tiven que medrar? Porque deixei a alvela? Nada precisaba atopar, todo xa o tiña daquela. Por que fuxín para ser nada? Todo quedou gardadiño nunha presiña de palla, na caixiña agochada, na coviña do pontón, os meus sonos e o canciño, a vida e todo o que son. Gracias, Avelino.